Dende os comités, a Liga Estudantil e a Asamblea Universitaria de Vigo, convocamos este peche para poder facer unha xornada informativa sobre a folga xeral do 14 de novembro e poder chegar a construir unha crítica constructiva e útil para acudir a esa xornada de folga. Consideramos que en un momento como este, na situación actual de crise de gobernos de dereitas que solo fan atentar contra a educación pública de calidade, é máis importante que nunca unirse, organizarse, sobre todo estar informados de do que está a acontecer, do que nos espera coa aplicación destes de esa Universidade de 2015, coa aplicación do Real Decreto aprobado en abril deste mesmo ano, toda esa serie de medidas que van a cara a privatización e mercantilización da universidade e do ensino obrigatorio. Por iso consideramos fundamental esa unión e organización e sobre todo que o estudantado este informado e que non teña medo a rebelarse contra esas políticas e defender un ensino público, galego, democrático e de calidade. Queremos facer un chamamento unitario a folga para que se vexa que os estudantes somos parte máis da sociedade e nos manifestamos para loitar contra este ataque ao ensino e aos novos recortes que veñen por parte do Partido Popular. Bueno, imos parar o país. O Plano Boloño, que incidiu sobre todo nas titulacións, cambio de programas cambio de programas das asignaturas, adaptación dos ECTS, ora o que vai traer consigo é un cambio no funcionamento da universidade a nivel administrativo, na xestión, na gobernanza, no financiamento. Eso, que é o que pretende este cambio? Pois basicamente é moldear o estudante universitario de xeito que se adapte ás necesidades do mercado capitalista en continuo cambio, vale? O que demanda o mercado capitalista? Pois estudantes flexibles que podan cambiarse de un posto a outro, móviles, e sobre todo que máis ou menos que estén sempre caladiños, que non se xan esos estudantes críticos, que perdan esa inercia a crítica, a valorar por si mesmos o sistema. Vale, iso que trae consigo a Estrategia Universidade 2015. Os seus documentos sempre falan de que a Universidade Española é moi rígida, de que non se permite a liberdade dentro das propias universidades para regularse a si mesmas e que hai que acabar con este regulamento para dotar as universidades de liberdade, de capacidade de decisión, de maior autonomía a hora de fixar as carreiras e os contidos das carreiras. Esta liberdade, esta autonomía, se fose certa, pues sería maravillosa, sería genial que os estudantes, os profesores, o PAS, incluso, pudésemos decidir que queremos estudar, con que contidos, con que plans. Agora ben, como xa sinalou o compañero, non é autonomía para nós, non é liberdade para nós, senón que é autonomía e liberdade para os que van dirixir as nosas universidades para facer con elas o que máis se espera. Este especie de órgano decide que a partir de agora a gobernanza estará en mans pois dos que son os representantes do mercado. Que vai facer estes representantes do mercado? Pois a partir de agora os representantes do mercado escollerán a persoas que deixarán de ser non académicos, a reitores que xa non van ser académicos, para ser unos xestores profesionales da empresa. Vale, pois escollerán estes xestores, escollerán os reitores, estes escollerán os decanos tamén da súa man, e os decanos escollerán aos directores dos departamentos. Será algo piramidal de arriba para baixo, a diferencia do que é agora, que a comunidade universitaria escolle os claustrais, escolle os reitores e escolle, bueno, directores, decanos. Pois a partir de agora non van ser os representantes do mercado os que escollan os seus directores. As universidades van ser máis ou menos excelentes non segundo as notas do seu estudantado, non segundo a calidade das súas carreiras, vai contar máis ou en pouco a calidade das súas investigacións. O principal factor para determinar se unha universidade é excelente ou non é a súa capacidade de colocación no mercado dos estudantes que estudaron ali. E aquí é onde aparece o problema de meter as privadas. E falando en plata, todos sabemos como funcionan as cousas nas privadas, que ti vas, pagas, e papá xa te colocará na empresa que toque en canto acabe esa carreira, e na que sacaras un 5 en todas as asignaturas e xa regalar. O problema aquí, que eu non os vou sacar, pero bueno, supoñamos que saco un 8 de media na Universidade de Vigo. Pois eu, como eu 8 de media na Universidade Pública, como xa teño asumido que en menos dun ano non vou atopar traballo,
pois vai a ser bastante pouco excelente. Agora ben, o señorito que se vai a estudar a un Alfonso X el Sabio de Madrid e pague todos os anos a súa matrícula e lle poñan o 5 xaso por pagar e papá o coloque o día seguinte de acabar nunha empresa vai ser excelentísimo da rehostia, porque o día seguinte xa tiña traballo e a súa universidade vai recibir fondos públicos, pero a miña non, porque como eu tardo en atopar traballo, por moitas boas notas que saco, non son excelentes. Por que se lle deu o nome de Estrategia Universidade 2015? Porque no 2015 desaparecerán as antigas licenciaturas e só quedarán os grados. E a segunda parte, do que todos xa coñecemos como proceso de Boloña, moitos xa estamos vivindo o que é o proceso de Boloña a día de hoxe, ben ou porque xa entramos no grau, ben porque xa nos cambiamos os nosos vellos planes de estudio e tuvemos que adaptarlos ao plano Boloña, ou ben, os que non adaptamos ao plano Boloña e mantémonos polos planos vellos, como o meu caso, que, por exemplo, non temos dereito nin a docencia, nin dereito a titorías en beneficio das aulas que se imparten no plano Boloña. Agora, con Estrategia Universidade 2015, desaparece o plazo para comezar a pagar, e desaparece o mínimo salarial para non ter que pagar. A partir de agora, no momento no que acabes a universidade, tens que comezar a pagar. É outra diferencia con Boloña. Con Boloña non había intereses. Agora tens que devolver a bolsa que che deron con interés, pois, o 4% ou 5%, dependendo de como negociares. A única diferencia con un préstamo bancario, que realmente é unha diferencia bastante peor, que non fai falla un aval para que che concedan, porque o aval é ti mesmo. Se ti accedes a universidade con unha bolsa deste tipo, xa non é que poidan ir a por a casa que puseches como aval ou o coche, porque se que van directamente a por ti. A partir dese momento estás esclavizado e cada euro que ingreses na túa vida ata que non acabes de pagar a universidade é para pagar esa débeda que tens. É dicir, eu creo que temos que analizar que supón a universidade pública, a universidade pública baixo o capitalismo. Eu creo que ten como dúas partes. Por un lado, como reproducción das elites e a ideoloxía dominante, e por outro lado, suministrar man de forza cualificada para as necesidades do propio capitalismo. Isto pode parecer algo moi abstracto, pero en realidad se pode materializar en cosas moi concretas. Por exemplo, en maio de 68, un pleno boom de posguerra, o capitalismo necesitaba a hostia de man de obra cualificada, pero a propia estrutura da universidade anticuada chocaba de un xeito moi claro a propia necesidade do capital. Iso tamén crea unha cosa moi importante, para min é esencial, vencellar a propia realidade cotía da xente, a realidade que vive no centro de estudo, a realidade da súa vida en casa, coa súa vida en palabras maiores, co propio sistema social, non? Creo que un pouco tamén o que pasa, por exemplo, no 15M, que tío a xente, a universidade, como reproductor de ideoloxía, e a xente se prometeu el oro e el moro, é dicir, que ibas a sacar unha carreira e vas ter traballo seguro. E logo a xente se atopou un contexto recesivo, no que non hai traballo, e a xente se levou as manos á cabeza, non? Un xeito moi confuso, estamos estafados, estamos engañados. Pero creo que eso é esencial, non? Te pensa que é alleo porque tampouco ven que a realidade que ten sexa algo tan imprescindible ni tan brutal que vais a afectar en un plazo curto de tiempo, pero yo creo que cuando empiecen a notarlo en su propia piel, despertarán y dirán, pues igual tanta folga, igual ahora no, pero la piña ven. Todos esos nuestros compañeros son fillos de papá. A universidade é un eido interclasista. Convives co fillo do cabrón que explota a tu pai na fábrica. A ese non o vas convencer nunca. Entón, temos que ser realistas, non temos que desanimarnos porque o fillo do patrón non se veña as manis, porque eu tampouco quero que se veña, sinceramente, sabe, inimigo é inimigo. A universidade, pues, cabo en mans de organizacións políticas ou sindicatos estudantis, e bueno, aí sí que ideolóxicamente é máis difícil chegar a mellor a algúns entornos. Entón, creo que a experiencia do xe vai ser fundamental. Aprender a convivir organizacións e frente de masas, recuperar o fronte de masas, que deron moito éxito a nivel histórico. Creo que esa maneira que temos que traballar aquí, o sea, sendo didácticos, serando as maiores contradiccións posibles. A xente, pois, bueno, todos vemos que pouco a pouco xente que nunca se interesou, pois vai importando, vai vendo malas caras, e bueno, con paciencia e nada máis, non vou agradecer máis do que dixo a miña compañera de comité, simplemente que bueno, estamos aquí para representar o estudantado e para
para que se nos faga oír, para que estamos ahí. Aproveito para informarvos que, bueno, de que a folga da semana que ven, nos como os que interese vir connosco, que, bueno, estamos a espera de que se sumen a esta convocatoria que queremos que sea de manera unitaria para a folga, Liga Estudantil e Comités, que imos a ir ás 11:15 na gasolineira de Praza España, o mércores 14, día da folga. Queremos que se xa unha ampla fonte estudantil a que se visibilice ali e, bueno, esperemos que os nosos compañeros de Liga e Comités poidanse sumar tamén e, bueno, nada máis. Dende o BNG queremos apoiar esta movilización dos estudantes e das estudantes da Universidade de Vigo nun momento, ademais, especialmente difícil para o ensino público e especialmente difícil tamén para o ensino universitario, no que moitos mozos e mozas están esforzándose cada día para sacar adiante os estudos que logo non lles permiten traballar no seu país.